Paco Ibáñez, dedicada a las cosas pequeñas. Bueno, tenemos con nos a una persona entregada siempre a defensa de las causas los de abajo. Este que está aquí conmigo es Lolo Nantes. Es un artista polifacético. Estudió teatro. Es un gran pintor. Es un gran pintor y aparte un músico. E ofreceuse voluntaria desinteresadamente a participar neste acto, porque está completamente identificado con reivindicacións que nos planteamos. Este é Lolo, e vaivos tocar. Vamos a ver se lle botamos unha canción de Paco Ibáñez, de hai moitos anos. Poema de León Felipe, o poeta anarquista, e que fala dunha pedra pequena, pequena como somos casi todos, os que estamos por aquí, pero que a veces as cousas pequenas son capaces de facer cousas moi grandes. Así é mi vida. Por esta canción, máis tarde tocarános outra diferente. Bueno, boas tardes a todas e todos. Estamos de novo na rúa reivindicando un dereito vital para a clase traballadora, un sistema público de pensións, de reparto e solidario para as persoas pensionistas de hoxe e máis aínda para as de mañá. Con esta manifestación de hoxe,
poñemos remate a un semestre de intenso traballo, de xestión e de movilizacións, tanto a nivel estatal como autonómico, polo que todas e todos temos gañado dereito ao descanso estival de xullo e agosto. Dende Modepén, queremos mostrar o noso recoñecemento a todos os que, con chuvia, vento ou sol, asistíchedes e apoiaches ás nosas convocatorias. É o vosso apoio o que nos dá azos para seguir nesta loita polos nosos dereitos. Porque goberne quen goberne, as pensións deféndense. As pensións compañera Miren, vai nos ler o manifesto. Ola, boas tardes a todos e todas. Grazas por estares aquí unha vez máis, con cada primeiro luns de mes. Sen o vos apoio non sería o mesmo. Seguimos na loita. Como xa sabedes, aínda non está todo feito. Temos que loitar, se cabe máis do que ata agora fixemos. Os orzamentos xeral están en xogo e nos espera un outono moi forte. É aí donde imos ver como respira Caraquén. Vanse retratar todos os partidos, aínda que xa sabemos de que peco xean todos. Estamos moi fartos de escoitar sempre a mesma cantinela, que se non hai cartos para pagar as pensións, que o sistema é insostível, que se a mochila austríaca, que se os PECs, que se os plans privados de pensións, etcétera, etcétera, etcétera. Sabedes a quen lle vai isto de perlas? A banca e o capital. Eles son os únicos beneficiarios, non nosos pensionistas. É toda unha estafa argallada por eles. Os cartos non dan para pagar as pensións, pero si dan para rescatar autopistas ruinosas do señorito Andar que regalou aos seus amigos, dan tamén para pagar a chapuza do Castor, a Florentino Pérez, e sobre todo dan para rescatar a banca. Cartos que íamos a recuperar, pero que polo visto imos ter que pagar entre todos a esconde. Por outro lado, están os medios de comunicación, dan pavor. Cada un é a voz do seu amo, tentando colarnos dende todas as canles posibles as súas mensaxes. Últimamente, o que está a orde do día é, despois das eleccións xerais que tivemos, a ver si podemos facer aí un trato centradiño, PSOE e Ciudadanos, non vaya a ser que veñan os malos, e poñernos cada día os economistas ultraliberais dicindo que este é un país que non aguanta máis o sistema actual de pensións, que hai que cambiarlo, que se a mellor opción sería un goberno centrado, o que acabo de dicir, e todas estas parvadas. Quérenos facer comulgar con rodas de muiño. Esperemos que non lles dé por aí. Se iso pasara, agarrádevos. Non habería nin derogación das respectivas reformas laborais, que é o que trae toda esta, nin derogación de lei mordaza, nin rabos de gaita. Iba a quedar todo como está. Estannos a tomar por parvos. Esta xente se adicaría a privatizar o pouco que nos queda por privatizar. Nos queda xa moi pouquinho. A nosa loita ten que continuar. Non desfalezcamos. Sabemos que non é xusto ter que estares aquí a estas alturas das nosas vidas, na rúa, loitando polo que é noso e polo que lles quedará aos nosos fillos, pero temos que tirar para adiante. Que nin soñen que lle imos permitir que nos rouben o futuro. Non nos deixemos enganar con consignas falsas, que ninguén quede na casa a esperar que os demais fagan as cousas por nós. Non deixedes que outros loiten por ti, nin deixemos o futuro nas súas mans. Goberne quen goberne, as pensións deféndense. Informarvos que o sábado, o pasado sábado, día 29, celebramos na Coruña a segunda asamblea de Modepén Galicia, a que asistiron 50 delegados de toda a comunidade.
na que se formaron varios equipos de traballo para coordinar entre todas as plataformas as accións a realizar en defensa de todos os servicios públicos. A continuación, intervengo o compañeiro Guillermo Fontán. Ben, hoxe é o último día do curso de movilizacións que Modepen, xunto coa Coordinadora Estatal pola Defensa das Pensións Públicas, veu levando durante todo este ano. Neste sentido, pensamos que corresponde un mínimo de valoración do feito hasta agora e dos seus resultados. Coas nosas movilizacións, que son as vosas e as de todos, nas rúas de toda Galicia e no resto do Estado español, temos como resultado que demostramos que votamos para atrás aquel miserable 0,25%, que fixamos reincorporar o IPC como incremento das pensións cada ano, e sobre todo unha cousa, que mantuvemos as pensións, as pagas extras tal o completo. Mantuvémolas en contra do que eles pretendían facer, que era roubar a mitad das pagas extras. Por aí ían empezar, porque como sempre fano de maneira gradual, gota a gota, pouco a pouco, como para irnos engañando lentamente e para que vayamos tragando lentamente. Pois non, rechazamos eso e aí se manteñen as pagas extras ao completo, fruto das movilizacións e non de nada máis. As nosas movilizacións, que son as vosas e as de todos, valeron para demostrar ao mesmo tempo a toda a sociedade que reivindicar dereitos non é un problema de idade, sino que é un problema de voluntade e convincións. En esas estamos e así o practicamos. Vamos a seguir defendendo con toda a forza de que dispoñamos os nosos dereitos, que deben ser sagrados desde o punto de vista histórico, porque o sistema de pensións públicos é noso, noso financiamos e noso mantuvemos sempre, e polo tanto todo dereito é noso e a defendelos con todas as forzas que teñamos. Porque nada se cambia dende a pasividade e dende a indiferencia, e moito menos se seguimos esperando que algún Mesías nos veña a chandar o camiño. Iso nunca pasou e tampouco vai pasar. Somos nós capaces de abrirnos camiños e defender con todas as consecuencias os nosos dereitos históricos. Agora nos espera setembro, como xa antes decía a compañeira, cos orzamentos do Estado por elaborar, cargados de incertidume, polo que temos que manternos rigorosamente en guardia. A nosa guardia ten que ser permanente. Cando nos ven parados, cando ven que non nos movemos, queren dicir que estamos derrotados, e a partir de aí xa poden entrar contra nós a saco. Pero non o vamos a consentir e non lle vamos a dar esa posibilidade. Vamos seguir na rúa todo a canto tempo faga falta para defender estes dereitos, que son nosos. Cada día os medios de comunicación xa non nos sorprenden. Cada día aparece un artículo, unha referencia, unha opinión dicindo que o sistema público de pensións non é sostible,
Como dicía tamén a compañera, efectivamente, responden a vodos e amos, de quen lle paga. Outras cousas non van a dicir. Pero atención, eh? Nos empezan, perdonar a frase, nos empezan a comer o coco para que nos vayamos habituando e asimilando que cargarse o sistema público de pensións é algo inevitable. É unha trampa ruín, odiosa. E saben ademais que é unha trampa, pero non os importa. Eles non teñen moral, nin conciencia, nin sentido ético. Solo lle interesan cartos, inda que esos valga para reventar a vida do conxunto da sociedade. Non o vamos a permitir. Bravo, bravo. E a modo de exemplo de como actúa a prensa, volvo a ler aquí un párrafo donde é moi ilustrativo da súa intención e como tratan de manexarnos. Hai un informe do Banco de España, dicía o articulista este, de onte, no País, de onte. Dicía, o Banco de España advirtiu que algúns ciudadáns podían estar sendo pouco cautelosos coa hora de planificar os seus gastos e aforros, ocorrindo en endeudamentos excesivos. Non vos sona isto? A crise non foi por eles, non foi porque les almacenaran cartos sin límite, non, foi porque os que xa temos pouco gastamos máis do que tiñamos. Pero que non din é que os salarios son de miseria, é que a xente, moita dela, xa se ve obrigada a ir a buscar un crédito para seguir tirando. É un engaño, pero é no terreno que nos meten. Cir, están preparándonos intelectualmente para dicir, ves, hai crisis, non se pode defender o sistema público porque hai crisis. A crisis que les provoca é que non lle vale máis que para almacenar diñeiro sin límite. O que tampouco non nos din é que as contas públicas do Estado, é dicir, os cartos do Estado, veñen sofrendo unha pérdida de ingresos, atención, entre 50.000 e 60.000 euros anualmente. Millón, sí. Quen dera que foran euros? Entre 50.000 e 60.000 millóns de euros cada ano que o Estado deixa de cobrar porque o índice de cobro de impostos aos ricos está por debaixo da media europea. E iso lle facilita e lle entrega aos bolsillos dos máis ricos entre 50.000 e 60.000 millóns de euros cada ano. Casi nada. Pero ademais, outro dato. Hai que dicir tamén que entre o 36 ou o 40% dos beneficios das multinacionales en España son trasladados a paraísos fiscais. Isto é un informe da Inspección de Facenda, non ven de calquer lado, do sindicato dos técnicos de Facenda, Gesta. Entonces, hai que ver canto nos din e como manexan a realidade e as súas mentiras. Ben. Con todo isto, temos que dicirlle aos do poder económico, a esa pandilla de tiburóns insaciables, que se enteren que a clase traballadora non vai claudicar, non vai mirar para outro lado, non se vai quedar cómoda esperando que nos arrasen os nosos dereitos, que lle vamos a facer frente. Fixémolo na dictadura e vámolo a seguir facendo na democracia. Os dereitos das pensións son nosas e vámolos a defender con toda a forza de que seamos posible. E non vamos salir das rúas hasta que tengan as nosas reivindicacións. Que o teñan claro, non empezamos a loitar ante a noite, non. Vimos de anos atrás e vamos levar eso adiante. Contamos coa colaboración de todos vos e hasta dos que non están aquí. Remato, compañeras e compañeras. O futuro hai que traballalo. O futuro hai que traballalo. E o presente
hay que defenderlo. En esas estamos, por un futuro mejor y por un presente que merecemos para una vida digna. En septiembre estaremos aquí. Gracias. Por Modepel Louriña, temos unha conferencia sobre alternativas ante o colapso, pola autoxestión e o apoio mutuo, impartida polo profesor de Ciencia Política na Universidade Autónoma de Madrid, Carlos Taibo, no Centro Cultural de Porriño. E o xoves 4, ás 8 da tarde, organizada por Modepel en Vigo, esta mesma conferencia no Salón de Actos da Parroquia do Cristo da Victoria, en Coia. Tanto polo tema que se trata como polo conferenciante, animamos a todas e todos a que asistades. E xa para rematar, vai cantar Lolo Nantes outra canción. Pero antes, desexar a todas e todos un feliz e reparador descanso nestas vacacións. O luns, 2 de setembro, volvemos a vernos con forzas renovadas que falta nos van facer. Gracias.
sube al tren de la vida. Fuego en la sangre y la piel. Se diluyen las tinieblas. Comienza a sentirse bien. No está sola en su destino. Otros antes fueron para allí. Su cabeza se llena de mariposas, luces y ángeles sobre París. Sean todo y otros nada, seguirán su lucha aquí en París, aquí en París. Cuando vuelva de nuevo, volverá a luchar. Ya su pensamiento, nada la podrá callar. Libre ya su pensamiento, nada la podrá callar.